primero de mayo, una vez máis, mondoñedo e poesía. Camiñas sobre as pedras, escoitas música falada, excitaste e pensas. Que? Mondoñedo. Mondoñedo e poesía. As prazas e as rúas da cidade da Paula alfombraránse cos versos de Miguel Lustres e membros da rondalla o Pallarego recitando aos poetas da Escola do Seminario Mindoniense. As novas voces da poética do Baliñadares, Chema Merino, Iria Rivas e Carmen Pavón Souto recitarán as súas composicións ao Carón de Cunqueiro con Moncho Bouzas e Jaime Fernández. Os gañadores das últimas edicións dos premios de poesía Leiras Pulpeiro e Díaz Jácome, Belén Senín, Iris Carro, Ramón Sánchez darán vida aos seus poemas na Praza Jaime Cabot, na compaña de Carmen Cociña e Javier Rouco. Coa base armoniosa do barullo da xente e o rincho dos cabalos soa unha voz. E logo que é? Mondoñedo. Mondoñedo é poesía. Se non queres perder nada dos poemas nas rúas, debes estar ás 5 da tarde na Praza do Seminario e ás 6:30 no Auditorio Pascual Veiga, Festival Poético Musical Mondoñedo é poesía, coa participación do poeta berciano Juan Carlos Mestre e destacadas figuras da poética galega como Antón Lopo, Olga Novo e a gañadora da última edición do Premio Mondoñedo 10, Chus Pato. Escoitaremos ao acordeón o tango mindoniense de Miguel Lustres, o violino de Rebeca Maseda. Uxía Pedreira convidarános a unha viaxe no tren que nunca houbo desde a estación da poesía ao apeadeiro da música. Visitaremos o País de Gales, guiados por Lorena Sou, e gozaremos coas videocreacións poéticas de Eduardo Estévez e Ignacio Castro Nacho. O 1 de maio aparece en vermello no almanaque. O 1 de maio, máis ca nunca, Mondoñedo é poesía. E para a lembranza desta quinta edición, entre os asistentes ao Festival do Auditorio, sortearánse 150 exemplares do libro recompilatorio Mondoñedo é poesía 2014-2018. Que é poesía? Preguntas mientras te apoyas na barra y saboreas un petisco de empanada de pito. ¿Qué poesía? Mondoñedo. Mondoñedo es poesía.